O tratarse dunha zona afectada por costas, para poder desenvolver a canalización do río Listres ata o mar, sería necesario o correspondente permiso do dito organismo, dependente do Ministerio de Medio Ambiente. De aí que os nacionalistas insten ao Concello a solicitarlle esta actuación. Con ela poríase fin aos problemas de estancamento de augas residuais e tamén de malos olores na zona, xa que o caudal do río é tamén escaso durante boa parte do ano. Este aliviadoiro aliviaría, en casos de necesidade, augas residuais ao río Listres. Isto é un problema porque este río caracterízase por ter moi pouca corrente, por estar seco, incluso no verán, e despois hai outro problema, que a pesar de que Costas queira canalizalo por onde Costas quere pois que desemboque ao mar, o río fai outro percorrido, o que fai que tamén esta auga non desemboque no mar. Polo tanto, o aliviadoiro de augas residuais que botaría a depuradora, pois quedaría estancado na canle do río. Isto provoca un problema ambiental que tamén vai a producir cheiros para os veciños e veciñas do lugar de Areiros.